vidas. Benvidos á felicísima, radiante inauguración da quinta edición do ciclo Poetas Inversos. Pero vayamos ao caso co que abrimos a xella. Todo un privilexio para quen gozamos da poesía. Dúas poéticas rebordantes de personalidade e de fondísimo compromiso coa palabra. Oriana Méndez e Xi Chuan lévanse ese número de anos que, segundo o tango, non son nada. Os dous fixeron estudos de letras e os comezos de ambos os dous van íntimamente vencellados ás revistas literarias, das que nunca se desvincularon. Os dous son seres terriblemente conscientes e sensibles á historia e capaces de darle saída á expresión das súas preocupacións políticas dun xeito que as transforma en alta literatura. Alegorizas, metaforiza e xamais rebaixa a intacta calidade literaria. Os panfletos danlles aos dous alto desarabullo. En cambio, son quen de deixar escorrer o pensamento, mesmo direi filosofía sobre o mundo contemporáneo, como que non quere a cousa entre o culto e o popular, entre o sublime e o baixo, con frecuencia o puramente cotián, case doméstico, case o vulgarmente humano. E sen ningún reparo, a ironía, ese agudo, intelixente sentido do humor seica tan chinés como a galego que Oriana Méndez e Xi Chuan empregan como ferramenta para contemplar o mundo e, sobre todo, para dalo soportado. Jenny, Manolo e Tareixa viven nun lugar que podería ser Lalín, pero tamén moi semellante a algunha cidade norteamericana. Casinos, hotéis, novos edificios, por veces reciben unha visita espacial, alguén que vende outras terras e escribe. En votos chamámoslles apagóns e eu tamén imailatin. Encontrome con eles en lugares que non son Lalín ou cidade no medio dun deserto con hotéis, casinos. É un territorio suspendido pero firme. Podemos dicir que se trata de pontes colgantes, cada un desde a súa propia ponte. En realidade non se trata dunha posesión, é unha presenza. Comunícase con outros mediante plataformas como a dorsais. Eu nunca podería chegar a Lalín desde onde estou perdendo todas as casas. Por sorte, temos as pontes colgantes. Entrar nunha fotografía e mirar todo o que sucede. Nas ameas residía toda a súa ira, a que convertiu anos máis tarde en enfermidade, e non o contrario. Existía a ira, era azul clara e sinistra, como a hoxe, a forma dun puño esnaquizado. O aspecto era, en realidade, o dunha derrota. Escribiu en lingua allea, en lingua propia observou quebrar os dedos baixo a forza da vertixe, desde as ameas en lingua estranxeira. No meu país existe unha soa lingua estranxeira. Unha soa lingua estranxeira. Oíu o estrondo de campás que lle penetraron as tempas, rompéndollas e romperonllas ata os pés, reventaron os seus pés frágiles como a chaga do abandono. O señor do castelo naceu nun lugar erróneo. Sentiu a dor dos que coñecen unha guerra, aquela que é amarela. Era xigante nas súas pernas. O señor do castelo era inexacto, rodeado de ceros, desposuídos das súas formas esféricas. Os lugares truncados existen, son afiados e recoñecibles, teñen a incomprensión enquistada no páncreas. Nosoutras presenciamos a xornada do 29 de setembro unha cabalería a galope sobre o esteiro e nós dentro. O que foi angosto propagouse. Nosoutras licuámonos, fomos fervenza. O aceiro, a cidade, somos os cabalos.苍蝇叫不叫苍蝇无关紧要，它的嗡嗡声越来越大无关紧要，它喝了一肚子墨水撒出的尿全是蓝的
无关紧要。他决定做一只优秀的苍蝇，无关紧要。我们两人鸦雀无声。苍蝇飞走，房间里多了一个人，无关紧要。他谈笑风生，自得其乐，无关紧要。他说他的聪明足以在天上吃得开，然后就走了。他是否成了天上最聪明的人，无关紧要。我们两人鸦雀无声。鸦雀无声的还不仅止我们两人，还有窗外的电线杆和它移动的影子。电线杆上吊死一只风筝，无关紧要。我们绕着电线杆跑了108000里，无关紧要。A canción de Non importa. Que unha mosca se chame mosca non importa. Que o seu sonido estea subindo de volume non importa. Que teña unha barriga chea de tinta e mexe de cor azul non importa. Se decidiu ser unha mosca exemplar non importa. Nin ti nin eu damos un chío. Se a mosca marchou voando e alguén quedou no cuarto non importa. Se o pasa ben charlando e rindo como a un descosido non importa. El di que el tan listo que o queren no ceo, así que marcha. Así for a persoa máis inteligente do ceo non importa. Nin ti nin eu damos un chío. Pero non é só que nin ti nin eu damos un chío. Tampouco o poste de teléfono de aí fora e a súa sombra que se despraza. Se un papavento se enganchou no poste de teléfono non importa. Se nós estivemos correndo 180.000 millas alrededor do poste de teléfono, non importa. Next one is 蚊子治, something about mosquito word. 蚊子治。10000只蚊子团结成一只老虎，减少至9000只团结成一只豹子，减少至8000只团结成一只走不动的黑猩猩，而一只蚊子就是一只蚊子。一只吸血的蚊子，母蚊子与水蛭吸血鬼同归一类，还可加上吸血的官僚、地主、资本家。天下生物若按饮食习惯分类，可分为食肉者、食草者和吸血者。我们今天撞上的蚊子，其祖先可追溯至女娲的时代。女娲，美女也，至少《封神演义》中有此一说。女娲性喜蚊子，但《封神演义》中无此一说。但一只蚊子的寿限几乎在一个日出与日落之间，或2个日出与日落之间。因此，一只蚊子生平平均可见到4-5个人，或20-30口猪，或1匹马。这意味着蚊子从未建立起有关善恶的观念。有人不开窗、不开门，害怕进蚊子，他其实是被蚊子所拘禁。有人不得不上街头的厕所，当他被蚊蝇叮咬，他发现虽奇痒，但尚可容忍。我来到世上的目的之一，便是被蚊子叮咬。它们在我的皮肤上扎进针管，它们在我的影子里相约纳凉，它们在我有毒的呼吸里昏死过去。深夜，一个躺在床上半睡半醒的人自打耳光，他不是在反省，而是听见了蚊子的嗡嗡声。他的力量用得越大，他打死蚊子的几率越高，听起来他的自责越严厉。把蚊子带上飞机，带上火车，带往异国他乡，能够加深我们的思乡之情，增强我们对大地的认同感。每一次打开行李箱，都会飞出一只蚊子。蚊子落过和蚊子不曾落过的地方，看上去没有区别，就像小偷摸过和小偷不曾摸过的地方，看上去也没有区别。细查小偷的行迹，放大镜里看见一只死去的蚊子。
Apuntamentos sobre o mosquito. 10.000 mosquitos únense nun tigre. Reducidos a 9.000 poden unirse nun leopardo. E reducidos a 8.000 só poden facelo nun chimpancé con obesidade mórbida. Porén, un mosquito é só un mosquito. O mosquito hematófago, isto é, o mosquito femia, pertence á mesma categoría da sanguesuga e o vampiro, aos que tamén se podía engadir o chupasangues burócrata, o cacique, o capitalista. Houberon todas as criaturas baixo o ceo de ser agrupadas segundo a dieta, de xeito que pasaron a ser clasificadas en carnívoras, herbívoras e hematófagas. Os mosquitos están por todas partes nas fendas da historia. Teñen sido testemunhas e ata participado en execucións, descuartizamentos humanos mediante carretas de cabalos, roturas do dique no río Amarelo, tráfico de nenos e nenas, e aínda así os 25 libros das historias dinásticas non conteñen unha soa mención ao mosquito. Cando hoxe nos topamos con un mosquito, a súa proxenie pode rastrexarse ata a era en que Nuá fixou os ceos. Nuá era unha beleza. O iso se di en A investidura dos deuses. Nuá, por natureza cativada polos mosquitos, aínda que isto non se conte en A investidura dos deuses. Ademais, a longevidade dun mosquito doita fixarse aproximadamente entre un amencer e un solpor, ou entre 2 amenceres e 2 solpores. E, polo tanto, en toda a vida dun mosquito este pode, en termo medio, atoparse só con 4 ou 5 persoas, ou 20 ou 30 porcos, ou un cabalo. Isto suxire que os mosquitos non teñen desenvolvido punto de vista ningún en relación ao ben e ao mal. Algunhas persoas non abren fiestras nin portas por medo que os mosquitos entren, pero de feito eles xa están secuestrados polos mosquitos. Outras persoas non teñen elección á hora de ter que usar os baños públicos da rúa e, cando son picados por mosquitos, descobren que, a pesar do proído, resulta, con todo, tolerado. Entre os meus obxectivos nesta terra, un deles é ser picado por un mosquito. Furan cos seus aguillóns a miña pel, cítanse para refrescarse na miña sombra, expiran no veleno da miña respiración. Nas profundidades da noite, alguén deitado na cama medio dormido zóscase un lapote. Non está sendo autocrítico, máis ben escoitou o zunido dun mosquito. Canta máis forza leve, maior será a taxa de éxito na súa mata de mosquitos, maior o son do seu autorreproche. Entón, en que se transforma o mosquito despois de morrer? Alguén zoando e reboando diante da miña cara debe ter sido un mosquito nunha vida anterior. Algunhas rapazas saen moi fracas xa de nacemento e tendemos a chamalas mosquitos. Protexer a natureza é protexer os mosquitos e outras variedades entre os que debe ser incluído o deus da malaria. Para protexer a natureza debemos tamén acelerar a produción de repelentes. Entón, o mosquito pode ser rotundamente expulsado da natureza. No entanto, a realidade demostra que isto é altamente complicado. Traer mosquitos en avión ou en tren a outros países e terras estranxeiras pode acentuar a nosa sensación de morriña e reforzar a nosa identificación común. There's a German philosopher I'm mentioning, Nietzsche. Vai falar dun filósofo alemán chamado Nietzsche. He is quite influential in China. Ten unha gran influencia en China. 尼采说：“重估一切价值，那就让我们重估这一把牙刷的价值吧。牙刷也许不是牙刷，或牙刷也许并不仅仅是牙刷。如果我们拒绝重估牙刷的价值，我们就是重估了尼采的价值。” Nietzsche dixo: transvalorade todos os valores. Xa que logo vamos transvalorar o valor deste cepillo de dentes. Quizáis o cepillo de dentes non é un cepillo de dentes? Ou quizáis o cepillo de dentes non é só un cepillo de dentes? Se rexeitamos transvalorar o valor dun cepillo de dentes, daquela estamos transvalorando o valor de Nietzsche. 尼采思想，这让我们思想时有点恬不知耻。但难道我们不是在恬不知耻地模仿鸟雀歌唱，
恬不知耻地模仿白云沉没，难道我们不是在恬不知耻的恬不知耻？ O pensamento nietzscheano, cando nos poñemos a pensar, fainos descarados e impúdicos. Pero quero iso dicir que non estamos descarada e impúdicamente imitando o canto do pardal? Descarada e impúdicamente imitando o silencio das brancas nubes? Significa iso que non estamos descarada e impúdicamente sendo descarados e impúdicos? 有时即使我们想不出个所以然，我们也假装思想，就像一只苍蝇从一个字爬到另一个字，假装能够读懂一首。另一个梦游者，尼采从未遇到过上帝，所以他宣告上帝死了。 Daquela eu garanto, Nietzsche nunca dormiu. Ou mesmo, se quedou dormido, sería sonámbulo. Un sonámbulo nunca vai atoparse con outro sonámbulo. Nietzsche nunca coñeceu a Deus, é por iso polo que anunciou Deus morre. 那么尼采遇到过王国维吗？没有。遇到过鲁迅吗？没有。遇到过我这个恬不知耻的人吗？也没有。所以尼采这个人或许并不存在，就像灵魂这个词或许并无所指。 Pero coñeceu Nietzsche algunha vez a Wang Guowei? Non. Coñeceu a Lu Xun? Coñeceu algunha vez ao descarado e impúdico de min? Non, polo de agora. Entón, se cadra ao final, este Nietzsche non existiu nunca. E como a palabra espírito, se cadra non significa nada. Os que coa mesma forza de cada ano facedes posible que volva Poetas Inversos. A Consellería de Cultura do Concello da Coruña, Ana Fernández, Begoña Llamosas, ao maravilloso persoal do Ágora, Óscar, a Deputación da Coruña, a tanta comunicación que fai renovarse unha nova bolboreta para esta nova edición, a plataforma web de Galicia Móvese, a Clara Porta, polo minucioso registro bibliográfico destas lecturas públicas. Un agradecemento moi especial e moi agradecido ao encantador José David López Milán e a Xencia Cívicos que os súa entusiasta conseguirosa nesta edición xa definitivamente abrazando a causa das librarías de barrio, pequenas reboticas de empresa a pé de rúa, hoxe dende o barrio de Atocha, da Torre, a librería Sisargas con